Estamos na comarca de Vigo, onde salían os datos da EPA no Estado español, máis de 6 millóns de parados e paradas. Na nosa comarca, xa casi chegamos aos 100.000 parados e paradas reais. En Vigo, cidade, 40.000. Sabemos o que significa ter 40.000 parados e paradas. O teñen que saber aquí a xente que ten os comercios, que os traballadores e as traballadoras levamos moitísimos anos manifestándonos contra estas políticas. Fixemos, amigos e amigas, 4 folgas xerais, en mobilizacións todos os días denunciando, padecendo esa situación tamén dentro das entrañas da nosa propia central sindical, que temos que mercar carritos de compra para que algúns afiliados e afiliadas podan comer e lle podan dar de comer a seus fillos e as súas familias. Pero aínda non escoitamos unha voz do pequeno empresario, aínda non escoitamos unha voz dos comerciantes, si escoitamos que cada vez venden menos. En calquer momento é que acabarán por non vender nada e terán que poñer os seus produtos a 1 euro, os zapatos de pel a 1 euro, si queren que nos merquemos, porque non seremos capaces de mercalo, porque o salario hoxe de un traballador está xa do que ten salario entre 426 euros e 900 euros máximo. Solo temos que ver as grúas como se están oxidando en Barreras, ou nos asteleiros en todo o resto, como as empresas, todas as auxiliares están caindo, pecharon a maioría, meteron e recortaron xa moito máis o que era o subsidio para os maiores de 55 anos. Sabedes o que eso representa na nosa comarca con todo o paro que temos, que moitísima xente non o vai a poder cobrar, porque a partir de agora, dentro do entorno familiar, non poden cobrar máis de 967 euros o mes. E entón, cada vez será moito máis difícil o acceso. Moitísima xente se vai a ver repercutida con esta reforma. É unha reforma laboral máis, vai a ser unha reforma tamén do futuro. Pero é máis, é que dicen que todo o fan por subsanar o tema da Caixa da Seguridad Social e por xenerar emprego. O da Caixa da Seguridad Social é a mentira máis grande que hai no mundo. A Caixa da Seguridad Social o que ten que haber é un orzamento por parte do goberno anual para que eso non baixe nunca. Non hai outro problema. E para que non baixe, ten que haber emprego. E para que haxa emprego, non hai que cargarse o emprego, porque o que fan con isto é cargarse unha parte importante do emprego. Imaginadevos por un momento unha persona que está cobrando o subsidio para maiores de 55 anos. Lle sale un emprego dos de agora, que son empregos de 3 meses, de 6 meses, de 9 meses máximo. Colles emprego, si colles emprego, logo non vai a ter acceso si a súa compañeira ou seu compañeiro gana máis dos 967 euros ou algún fillo, non vai a ter acceso a coller outra vez o subsidio de desemprego. Co cal, como non vai a ter dereito a collelo, non vai a ter tampouco posibilidades de buscar nin de coller ese emprego. Co cal, o goberno está facendo todo o contrario a crear emprego. Pero tamén vos quero decir que o tema das subilacións que están metendo cada vez o fan tamén máis complicado. Nos queren reducir absolutamente todo. Podemos de falar de subilación forzosa, de subilación voluntaria ou da subilación parcial. Todo ese tipo de subilacións son para fodernos as subilacións. A subilación, as pensións públicas, eso é a situación. Porque o que queren é facelas privadas. E como xa lle deron moitos millóns, miles de millóns a banca, agora hai que darlle máis millóns. E como non teñen, pois, toda a suficiente jeta para decir que ahora van a apartar unha partida de máis de 100.000 millóns para darlle aos bancos, a través das pensións privadas, lle van a asegurar que todo o mundo teñamos que ir a cotizar, porque eles son os grandes donos tamén desas empresas. Os podo anticipar que os de 20 anos non van a ter pensión. Así de claro. Tal y como están facendo,
vai a ser imposible que un traballador teña 40 anos traballado. E por eso temos que facer algo. E por eso nos tamén falamos de que aquí na Galiza temos que aproveitar esta situación de crise tamén para falar de soberanía, de poder decidir por nos mesmos e decir que non decida a soberanía aquí no Estado español, atén a Unión Europea, atén a Troika. Nos queremos esa soberanía e queremos aquí a soberanía na Galiza e poder decidirnos por nos mesmos. As reformas que nos la fagan a nós, nos han de quitar os nosos aforros, nos obligan a ter conta porque os hai que pagar todos os recibos, nos cargan impostos por todos os laus e a banca nos cobra comisións ilegalmente, pero como non podemos denunciar porque tamén a xustiza, que tamén hai que denunciar o Poder Judicial, a todos esos xueces, a todos esos fiscais que únicamente están a defender unha parte, a parte do capital. E contra eso tamén temos que estar en contra. Que espabilen, coño! Que espabilen os xueces, que prendan os corruptos. Por eso é importante en este momento de que estemos todos xuntos e que loitemos de verdad por conquerir outro modelo social, económico e social diferente. E porque temos que facer outro tipo de política. Por eso tamén é importante de que empecemos a falar de que gobernemos de unha puñetera vez nos a nosa terra. Grazas, compañeiros e compañeiras, e o primeiro de maio todos contra o Partido Popular, todos contra este goberno que está facendo políticas de deterioro e empobrecemento.